Pois acabamos de colarnos aquí no medio do xurado. Estamos nada máis e nada menos que co mestre Tielas, que actúa como secretario do xurado. En que consiste esta función? Bueno, pois levo aquí sumando moito. Isto consta de sumar e controlar que todas as puntuacións estean correctas e, bueno, controlando os criterios de valoración preestablecidos, controlar o tempo das actuacións, controlando a orquestación, que se cumplan as bandas, pois que os instrumentos que aparecen nas partituras que correspondan. E nada, e o resto é sumar, a facer moitas sumas de puntos e comprobar que todo estea ben, porque senón despois os das bandas, sobre todo as que perden, miran eso con lupe, válgame Dios, que vai unha suma mal feita. Matemático de profesión, xa podemos dicir. Ademais, unha edición moi especial, porque na edición anterior o mestre Tiela estivo aquí coa súa banda, que significa agora estar do outro lado arbitrando ao xurado. Sí, a verdad é que bueno, é que non é o ano pasado, é que levamos competindo no certame galego, creo que 6 ou 7 anos seguidos. E claro, eu son directivo e bueno, non queda moi ben, no, que un directivo pois faga outras función dentro do certame. Entonces, casi sempre me mantuen ao marxe e este ano, bueno, pois non participamos porque nos dimos un descansiño, pero moi ben, o sea, é unha experiencia super fantástica, eu super orgulloso de estar aquí. Un descanso para coller impulso e chegar máis renovados e máis fortes que nunca. Como definiríamos a evolución do que está a ser este 17º certame? Sí, bueno, eu son moi de aquí, eu teño un sentimento de identidade moi marcado. E bueno, isto está empezando a subir un nivel moi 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 bo, a xente está traballando moi ben, os directores nos estamos formando moito, hai moito profesional que está super implicado nas bandas de música, as bandas de música é a semente, non, que fai que tantos profesionales como Batallán, que hai xente de moi alto nivel que está triunfando internacionalmente e salen das bandas. Entonces, isto vai ser un proceso sempre a moi longo prazo, pero eu creo que prepárate, bueno, que xa estamos moi por encima de Valencia, sinto polos valencians, pero nada, Galicia xa a primeira potencia en bandas. Sempre nos fixamos, non, en Valencia como potencia bandística, pero xa fai varios anos nos que eu creo que Galicia, evidentemente, como acaba de mostrar o mestre, xa lle pasou por arriba a Valencia e todas as potencias bandísticas que se nos poñan por diante. Que nos levamos deste paso como secretario polo certame? Bueno, eu estou en primeira mão cos mestres que están no xurado, que son 3 grandes profesionais. Este ano intentamos separar o concurso galego de composición do dirección e realmente no concurso galego de bandas os xuraos son expresamente directores de gran reputación e este ano no concurso de composición pois van ser grandes compositores, ¿no? Antes pois se metían compositores e tal. E entonces eu creo que está funcionando moi ben porque os parámetros e os criterios que utilizan eles para avaliar pois son super técnicos, super profesionais e claro, están visto desde o punto de lado da dirección. Entonces, pois é un éxito este ano, realmente un éxito. Un certame que nunca deixou de medrar, un certame que cada ano ve máis forte e sobre todo máis profesionalizado. Quedamos aquí con Mestre Tielas.